unha petición moi clara derivada da inactividade ou da non actuación que están tendo desde a Consellería do Medio Rural, desde o Goberno galego, por centos de denuncias que temos presentado de forestación ilegal, de terras agrarias, incumplindo a lei do ano 2007 que dice claramente que na terra de uso agrario non se poden plantar especies de uso forestal. Esas denuncias vimos presentándoas desde o ano 2007 en todas as provincias de Galicia, en todas as comarcas de Galicia hai casos de estas características. E non digo que en todos, pero nunha parte deles importante, a pesar de ter presentado, a pesar de ter intentado recabar información de como estaba facendo o seguimento deses expedientes na Consellería, a pesar de ter tido conversas, mesmo conversas, con responsables da Consellería. A pesar de todo eso, esas denuncias están... Consiste en pimentos de padrón, xudía verde, fresa. O que nos está afectando en fincas agrícolas, que houve unha concentración parcelaria, estánnos plantando e nacendo e deixándose seguir na finca. Pois cerezos para forestais, se foran para fruto, era diferente. Nogales, freixos e castiñeiros, roble americano e todo ese, encima da plantación que temos nós todo de fresas e deso, e a cultivo todo agrario. Levamos xa luchando desde o 2008, denuncia tras denuncia, non fan caso, está ali para ver a cousa de que hai justificantes de forestales ilegal totalmente certificando cousa que non ten que estar ali para ver, que levouse despois dese indo un notario ao sitio e todo, e está de momento paralizado todo. E temos dito en máis dunha ocasión que a nós parecenos que todo isto ademais obedece a unha estrategia clara para que, xunto con a non actuación que se está efectivizando para facer un seguimento e repoñer a legalidade destes todos os expedientes de forestación ilegal de terras agrarias, parécenos que ademais o que se está dando é pasos de cara a legislar, de cara a facer propostas legislativas, algunha delas xa saliu publicada recentemente, como é a Lei de Mobilidade de Terras Agrarias de Galicia, e outras que se están preparando, como a Lei de Montes, que está neste momento en debate, preparación. Bueno, pois parécenos que iso todo obedece a unha estrategia clara de sacarnos terra das beizas, de sacarnos terra da que se pode ter para producir alimentos, verdad? Porque non vamos a ir a producir alimentos aos cumios dos montes. Bueno, pois responde a esa estrategia clara de sacarnos terra aos labregos e labregas para poder producir alimentos, para que despois usen esa terra para fins forestais ou para fins, pensamos que incluso de produción enerxética. Tal e como ademais están preparando as subvencións a nivel galego, a nivel de Estado e a nivel europeo, parécenos que ademais a finalidade de uso destas terras para a Consellería do Medio Rural e para o Goberno galego, insisto, de terra agraria, de terra que netamente é a posible, a que temos a de mellores condicións para producir alimentos, para que nela se produzan sobre todo outro tipo de cultivos enerxéticos. Bandeira de Leice, da comarca da Terra Chá. Bueno, pois ali no noso caso, a parroquia de Santa Valla, temos dende hai máis ou menos 6 anos, 6-7 anos, xa as parcelas da concentración parcelaria e, bueno, ata hai 2 campañas, nós nestas fincas, non, pois sementábamos millo para o gando, non? 5 hectáreas. Máis ou menos a cantidade si son 5 hectáreas, non? En varias parcelas, 5 hectáreas. En terra agraria, ou seja, en terra agraria, concentración parcelaria, ademais, e, bueno, alguén, ademais, neste caso, ni siquiera o propietario da finca, porque nós esas fincas as levábamos arrendadas, o propietario nos di que as deixemos de momento, que non nos sigamos levando as fincas, e vemos que alguén, non, que non se dedica para nada ao agro, senón meramente un especulador, non, pois planta nas fincas eucalipto, que entendo, bueno, pois que ni siquiera é unha plantación, non, rústica ou típica, non, ou forestal daqui do entorno, senón que, bueno, entendemos que encima esta forestación que acaban de facer é para enerxía, non? Están o marco de un por un. É lamentable, non, a día de hoxe,
que se gasten tantos cartos en concentración parcelaria, que se teña unha ordenación do territorio, bueno, por así decirlo, non? E que cos cartos de todos, non? Porque as concentracións parcelarias son cartos públicos de todos, se deixen, bueno, pois a bope que se planten este tipo de plantacións que encima, xa digo, son para producir enerxía. Ao valedor do pobo, as referencias de todos eses expedientes, as referencias para que sepa, para que actúe e para que demande da Consellería do Medio Rural a actuación e eses expedientes para ver como están e para que se vexa efectivamente que non se está actuando para repoñer a legalidade contra bueno, pues o que é a forestación ilegal a partir da Lei de Prevención de Incendios, que é a que bueno, pues, limita claramente este tipo de cultivos na terra agraria, non? Entón, bueno, pois esperaremos ou non sei se xa chamaremos a portas, que non sei se van a responder, pero desde logo non vai quedar, porque desde o Sindicato Labrego Galego, porque desde todas estas persoas e outras máis, non, que presentaron esta denuncia, non vai quedar precisamente o de que usemos todos os recursos legais ao noso alcance, todos os recursos de demanda ao noso alcance que teñamos, para que dunha vez por todas se desenmascare que o que está sucedendo ca terra agraria deste país. E eu tamén penso que a sociedade tamén é importante que teña coñecemento desta situación e que a sociedade, polo tanto, tamén sepa a que nos estamos enfrentando. Sepa que se está enfrentando que a comida que chega aos nosos platos teña que paulatinamente, por desaparición de labregos e labregas neste país, por desaparición da produción de alimentos neste país, que a comida que chega aos nosos platos cada día estánse dando pasos moi importantes, tamén por parte do Goberno galego, para que deixemos de producir e, polo tanto, para que a comida non la poñan as multinacionais ao precio que las queiran e, desde logo, a calidade tamén que las queiran. Eso é o que está en xogo tamén para a sociedade en conxunto deste país e, desde logo, para nós, labregos e labregas, os nosos postos de traballo, por impedirnos cada día termos terra para seguir producindo alimentos e, polo tanto, para poder viabilizar as nosas explotacións. Eso é o que está en xogo.